todos e todas, saludos de Malta. Volvemos co previsión do tempo dende o CPI con Dede Fenosa dende Ares. Tras estas choivas tan importantes que tivemos todos estes días, máis de 90 milímetros recollidos no CIS de Ferrol esta semana, teremos nubes e claros nas próximas datas. Non choverá o venres, pero o fronte que vemos na imaxe do satélite e no mapa de frontes traerá choiva o sábado e o domingo. As choivas previstas serán pouco importantes, de menos de 3 milímetros, ambos días. En canto ás temperaturas, tenemos mínimas baixas o venres, con 5 grados previstos. Como vemos na imaxe, de temperaturas a 500 hectopascales, onde veremos ese aire polar no norte da Península Ibérica. Pero temperaturas mínimas máis altas, cara ao sábado e ao domingo. Sobre os 9 grados. As máximas temperaturas chegarán ata os 16 grados. En canto ás mareas, serán un pouco menos de 1 metro, tendo as premares ás 10:15 da mañá e ás 11:15 da noite. Como xa estamos en primavera, os días xa teñen máis de 12 horas de luz, concretamente 12 horas e media de luz. A nosa previsión baséase nos datos obtidos de Meteo Galicia, tiempo.com, AEMET, tabladeMares.com e Meteofis. Saúdos dende o CPI de Ares e rematamos cun refrán de abril, que nos confirma que o que pasou estes días é bastante normal. En abril, augas mil. Non olvidedes suscribiros ao noso canle de YouTube e se queredes os nosos datos actualizados, baixaros a aplicación Ares Meteo de Play Store. Boa fin de semana.